Boas, bueno, estamos aquí para diferenciar o centolo da ría, precisamente do Grove, que é un centolo francés. O centolo da ría, como podemos apreciar aquí, o color é un pouquiño máis intenso, rojo intenso, de acordo? Suele pinchar, o tocarlle no seu caparazón, as patas suelen ser velludas, salvo algúns que ao mellor son da area, pero precisamente a maioría deles teñen vellosidade e teñen algas no seu caparazón entrelazadas. O francés carece dese vello, non pincha, o color é pálido e non ten algas entrelazadas no seu caparazón. Gastronómicamente, a hora de degustalos, outra das cualidades tamén que é importante que hai que reseñar é que cando vamos a despatar para poder traballar con eles, o francés suele ter as patas moi duras. En cambio, o noso da ría ten as patas moi fáciles de romper e de aplastar para poderlo degustar. Logo, gastronómicamente, o sabor do centolo da ría é un sabor moi jugoso e con un potencial sabor a mar, que carece un pouquiño o que é o centolo francés.